destas afeccións que a veces dá vergonza recoñecer, pero que nos vai contar Héctor cousas que lles van a sorprender. Hoxe falamos das hemorroides. E a min a primeira cousa, imos Héctor para ali, que me sorprende deste asunto é que dis que temos hemorroides todos. Todos. ¿No? Todos. E eu, os da mesa, todos os que estamos aquí. A xente na casa alucinando, en plan, eu non teño hemorroides. Pois os que están na casa véndonos tamén. Tamén todos temos hemorroides, porque outra cousa é ter patoloxía hemorroidal. Entón, imos explicar a diferencia. Todos temos hemorroides porque se non as tiveramos, estarían todo o día escapándose os gases e as feces. Que me dis? Pero entón que son as hemorroides? Pois mira, as hemorroides é unha estructura anatómica que nós temos aquí, onde se separa o que sería o ano do recto, temos aí esa especie de estructura que o que fai realmente é conter, pois xusto aquí onde está esa liña dentada, o que fai é conter esas feces, esos gases. É como unha especie de coxín que temos aí nesta zona e que fai que axuda a reter todo ese gas e todas esas feces. Claro, o problema é cando esa estructura anatómica, esas hemorroides, inflámanse, irrítanse, trombósanse, aí é cando ven o problema da patoloxía hemorroidal. Esa patoloxía non a ten todo o mundo, pero as hemorroides como tal, sí. É como ter ollos. Pero, madre mía, hemorroides é como ter ollos, Sí, sí, todos temos ollos, todos temos hemorroides. Ollo este titular, xa que nos deixa Héctor. Pero a ver, todas as hemorroides son iguais? É dicir, hai tipos de hemorroides? Hai tipos de hemorroides dependendo sobre todo de onde aparezan esas hemorroides. Porque nós aquí nesta maqueta que traigo hoxe aquí temos unha cousa que se chama a liña dentada, que é isto que está aquí. Bueno, pois poden ocurrir por encima desta liña dentada que separa anatómicamente o ano do recto. Se ocorren nesta zona, serían hemorroides internas. Cando ocorren nesta zona de aquí, como esta outra que vemos neste lado de aquí, xa son as hemorroides externas. Ás veces asoman, como serían esta externa que vemos por aquí xa asomando, ou ás veces están aquí internas, non as vemos, non as notamos, pero van medrando ata que saen por abaixo e cando vas ao baño dis, que é isto que me sae aquí? Bueno, pois é esa hemorroide interna que foi saindo, ou a externa que foi medrando aquí neste lado. Antes de que me contes os síntomas, Héctor, que pode propiciar que esa hemorroide que de xeito latente todos temos, que nos acabas de contar, pois se converta en patolóxica? Pois mira, hai varios factores que influen. Un deles é a alimentación, é dicir, se nós na nosa alimentación te comemos pouca fibra e bebemos pouca auga, esas feces vanse compactar, cando imos ao baño temos que estar aí apretando máis tempo, facendo forza para expulsar, tiramos moito máis tempo no baño, así que o aumento de consumir boa cantidade de fibra e beber boa cantidade de auga é fundamental para que as feces teñan un bo volumen e evitar este tipo de problema. O seguinte problema, ir co teléfono móvil ao baño. Que me dis? Estamos aí co teléfono móvil mirando internet, estamos aí moito tempo sentados no baño, moito tempo nunha postura que favorece que estean esta parte do noso corpo aberta e empuxando cara abaixo, entón por eso moito tempo sentado no baño tamén propicia esas hemorroides. O que falábamos, ese esforzo durante a defecación, moitas veces por esas feces que están moi compactadas pola falta de fibra. Evidentemente, moitos cambios hai hábitos intestinais, diarrea, estrinximento, tamén a obesidade e o embarazo tamén poden influir. Por qué? Porque aumentan a presión abdominal. Todo o que aumenta a presión nesta zona vai propiciar tamén a aparición das hemorroides. E por eso temos aí en último lugar o feito de levantar obxectos pesados. Se, por exemplo, nós traballamos levantando caixas todo o día, pois somos máis propicios a ter hemorroides. Ou incluso no ximnasio, se facemos sempre exercicios de forza e non os facemos ben, aumenta a presión no abdome e aumenta tamén a posibilidade de ter hemorroides. E que síntomas delatan que temos hemorroides, Héctor? Vai depender de se son internas ou externas tamén, porque ás veces, claro, vemos aquí, síntomas internos serían as das hemorroides internas. Ás veces non dan síntomas porque, como dicimos aí, non doe. Nesta zona non temos sensibilidade, entón non vai doer, non hai ningún problema. Por encima da liña dentada non temos sensibilidade, non doe. Que podemos atopar? Perdas de sangue. Por exemplo, imos ao baño e ao limpiarnos vemos unhas pingas de sangue fresca, sangue vermella, como se caeran aí dúas pingas. Eso nos pode estar alertando desas hemorroides internas que temos aí, que non vemos, que non nos dan síntomas, pero aí hai ese sangrado. Logo tamén pode haber un bultiño que decíamos antes, imos ao baño e de repente, ui, que isto que sae por aquí? Bueno, pois, claro, a interna, claro, que é o que ocorre coas internas? Que hai diferentes graus, 1, 2, 3, 4. As dos primeiros graus realmente non se ven externamente, non se ven porque están aí moi metidiñas dentro, pero que ocorre? Que ás veces, cando imos facer ese esforzo defecatorio, sae para baixo e logo volve a subir. Cando nos volvemos a poñer de pé, volve a subir. Está como en ascensor, esa
hemorroide, sube e baixa. Logo, claro, se vai empeorando, se non o tratamos, se non imos ao proctólogo, que ocorre? Pois que chega un momento que medra tanto, vai saindo, que xa non se introduce para dentro outra vez, xa queda sempre fora. Esas serían as internas. As externas, as hemorroides externas, como esta que veíamos por aquí abaixo, bueno, pois esa vai nos dar proído, vai nos dar dor, imos notar aí un bultiño como un garabanzo, como unha fava que temos aí permanente asomando e que nos está molestando. E tamén pode haber sangrado, porque pode sangrar tamén, ou incluso trombosarse tamén. Pode ocurrir que se forme un trombo, faga unha trombosi esa hemorroide e que nos dea moita dor e moita molestia. É dicir, a hemorroide, se notamos estes síntomas, non é unha boa idea deixalo aí por se soluciona solo, non? Nunca, porque non se vai solucionar solo. Igual buscamos un remedio na farmacia porque dá vergonza contalo, porque, ai, como vou ir ao médico con isto, como vou pedir cita no proctólogo, a ver se vai pasando, non? Ou vou buscar en internet algún remedio ou algunha pomada da farmacia. Sí, podes aliviar os síntomas temporalmente, pero non está solucionando o problema. E ademais, canto antes se vai ao proctólogo e canto antes se soluciona este problema, que non é sempre cirurxía, porque sempre pensamos, ai, é que me van operar. Non, non. Hai moitas solucións, como imos ver agora, que non pasan polo quirófano e que realmente ao final solucionan ese hemorroide dun xeito rápido. Veña, pois imos a dar solucións. Como tratamos as hemorroides, Héctor? Pois o primeiro tratamento, dieta rica en fibra. Por qué? Porque se temos a hemorroide e non tomamos a suficiente cantidade de fibra, as feces vanse compactar, vamos a estar todavía máis tempo, vanse complicar moito máis ese hemorroide. Logo temos tamén os baños de asento, que son moi boa solución. Botamos un pouquiño de auga fresca, mellor fresca para que baixe a inflamación da zona, un pouquiño de auga fresca, un puñadiño de sal e deixamos aí, sentámonos aquí sobre esta, se temos bidé perfecto e se non algo así parecido a isto, estamos aí sentadiños uns 10-15 minutos, os famosos baños de asento, aí durante 10-15 minutos con auga fresca, que van a axudar moito, gracias á auga con sal, a que desinflame a zona e melloren tamén a sintomatoloxía. Logo temos tamén cremas que vamos a topar na farmacia, e diferentes tipos, con antiinflamatorio, temos tamén outras que tamén teñen anestésico, dependendo do tipo de crema que necesitemos, vai nos aliviar moito esa molestia, esa dor. Logo, os laxantes, nalgún caso, poderían ser necesarios, e vemos tamén, por último, os tratamentos médicos, que, como digo, non sempre van a ser eses tratamentos, van a ser cirurxías. Ás veces hai outro tratamento, como xe, unha que recreamos aquí e que podemos explicar que serían as ligaduras, e que é algo que se fai en consulta de xeito ambulatorio e vas para casa coa hemorroide solucionada. Pero como se quita un hemorroide de xeito ambulatorio? Pois temos aquí unha cousa que preparou produción maravillosa, fantásticamente. nosa compañera María Arufe, aí que diseñou este hemorroide. Preparou esta hemorroide. Entón, claro, isto sería un hemorroide interna, das que falábamos antes. Vale. Sí, das que realmente non vemos, non nos damos conta de que as temos, ou que ás veces cando imos ao baño asoman e se volven a reintroducir. Vale. Entón, hai un aparello similar a este, que o que fai é que na consulta introdúcese e ponlle unha especie de ligadura na base para que morra e caiga. E vamos recrealo aquí para que a xente vexa que é unha cousa moi sinxela, que non doe e que marchan para casa xa co hemorroide solucionado. Veña, é que non hai que ter vergonza. A ver, para procede, nada. Héctor. Temos aquí a hemorroide, entón o que facemos é cun aparello similar a este, introdúcese a hemorroide dentro da parte interna metálica, soltase unha goma na base, que esta goma quedaría aquí soltada na base, e retiramos. Que ocorreu? Que na base quedou aí esa ligadura, esa goma aí apretando a base. Que o que vai facer? Comprimir de tal xeito que vai evitar que isto teña sangue e morra, acabe morrendo e acabe caendo, se acaba desprendendo. Volvémolo a facer se queres, é unha cousa sí, por favor, porque rápida, a xente na casa quere volver a ver. Sí, que hipnótico isto. Collemos o aplicador, introdúcese, deixamos a hemorroide metida dentro do aplicador, soltamos a goma, aí quedaría soltada na base, retiramos e xa está. Logo esta hemorroide que queda sen riego sanguíneo, estrangulada, acaba morrendo, acaba soltándose, cae a goma tamén. Cando vimos o baño un día sen darnos conta, coas feces xa botamos a hemorroide e botamos a gomiña, a ligadura tamén, o hemorroide solucionada dun xeito ambulatorio na consulta e sen dor. Dios mío, pero isto hai que ter unha precisión, non? Os proctólogos que o fan de maravilla e que eles teñen moi boa práctica con isto, así que non hai que ter vergonza, hai que ir a proctólogo, hai que revisar o ano, revisar as hemorroides e solucionar estes pequenos problemas que a longo poden causar problemas. Pero vemos que hai solucións como a escleroterapia, o láser, as ligaduras e todo isto dun xeito ambulatorio soluciona as hemorroides rapidamente. Non hai que esperar deixalas, que logo
logo ao final sí que hai que recurrir á cirurxía cando xa foche deixando durante moito tempo. Bueno, pois maravilla de explicación. Creo que temos unha preguntiña dende a casa, Héctor, a ver que nos consultan. Dixérome que a pomada das hemorroides serve para as olleiras. Non mo podo creer. Isto é certo? A ver, as pomadas das hemorroides, hai nas, como decía antes, de varios tipos, con anestésico, con corticoide, e hai outras Porque entón tamén... non estou gastándome unha pasta para nada. A ver, Non, aclara e isto. Hai outras tamén que o que fan é disminuir o riego sanguíneo na zona. É dicir, o que no anuncio que decía a muller, é como se encolleran. Bueno, pois isto é exactamente igual. Claro, pois isto igual. Botas a pomada nas olleiras e é como se encolleran polo composto que teñen que vai facer ese de vasoconstricción e vai eliminar a olleira. Pero non o fagades. Ou seja, aunque realmente podería funcionar, non o fagades por dúas cousas. Primeiro, porque se entra no ollo vas a alucinar co dor e coa molestia que vas ter, non é para botar aí, é para botar noutro sitio. Pode ter tamén anestésico e ademais, logo se nos dá a luz solar, vai nos quedar aí moita marca, porque non son unhas pomadas para que vexa a luz solar precisamente. Claro. Esa pomada. Podemos imaginar o motivo. Entón, pode quedar aí a marca se nos dá logo a luz do sol, así que non é recomendable. Bueno, pois o que aprendemos hoxe sobre hemorroides, grazas, querido Héctor, como sempre,